A través do CAN estamos a atender a 52 concellos da provincia, realizamos máis de 20.000 intervencións a través dos cales atendemos unha media de 250 e 300 animais nas instalacións da Armenteira. E a verdade é que nos sentimos moi orgullosos dun servicio que se está a realizar tan ben e tan acollido pola cidadanía nas instalacións que temos en Armenteira. E apostamos por mudar o modelo de xestión, pasando da recollida e mantemento a un modelo sostible de recollida de animais e entrega en adopción, o que está a provocar tasas que duplican valores anteriores. Para que vos fagades unha idea, durante os anos 24 e 25 chegouse a atender case 4.000 solicitudes de servicio, entre as que se inclúen as de cans abandonados, que non son reclamados polos seus donos, e as de cans extraviados ou perdidos, que sí son reclamados e recollidos polos seus propietarios. E tamén estamos a garantir un servicio de urxencias de 24 horas ao día, para a recollida de animais, a atención veterinaria, identificación, rexistro, e tamén unha importante labor que estamos a realizar na xestión de colonias felinas.